A partir das 11 da mañá do sábado día 4, os membros da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira sairán á rúa para realizar a cuestación anual que ten por obxectivo recadar fondos para a entidade. Xa pola tarde, a partir das 7, celebrarase unha gala solidaria de patinaxe no pabillón municipal de Sirves. A entrada é gratuíta e os asistentes poden colaborar a través da compra de rifas, entre as que se sortearán diversos vales de compra e agasallos doados por establecementos comerciais de Ribeira. Decidimos hacer unha gala para conmemorar este gran día. Vamos a hacer un desfile todo relacionado con este día que es tan importante como o 4 de febreiro. Esperemos recaudar moito diñeiro para a investigación do cancro e que os guste a todos este festival. Xa o domingo terá lugar unha misa solemne na igrexa de Palmeira en lembranza de todas as persoas afectadas polo cancro. O domingo, tamén por iniciativa dos veciños de Palmeira, pois teremos unha misa solemne onde participarán tanto o coro parroquial como o grupo de gaitas o Rueiro. Ás 12:30 pois queremos recordar a todas as persoas fallecidas do municipio, non só de Palmeira, aínda que teñamos esa ubicación, a todas as persoas fallecidas ou enfermas desta doenza. Dende o Concello animaron a toda a cidadanía a colaborar e participar neses actos que buscan dar visibilidade a unha doenza que afecta de xeito directo e indirecto a 18.000 ribeirenses. Polos datos que se teñen, hai 18.000 ribeirenses que conviven a través de algún familiar ou si mesmos con esta enfermedad. Por lo tanto, ao final está abranguindo a absolutamente todo o pobo, como é o mismo de decir que toda Galicia ou toda España. Por eso, toda a axuda á investigación é boa, toda a axuda á investigación creo que está dando pasos que están facendo que cada vez se vislumbre pois moitos máis anos, sobre todo de esperanza de vida de quenes teñen a enfermedade.